Hai momentos na vida que todos queremos un cambio, foi o meu caso, que quería un cambio na miña vida, alonxarme do estrés e do sosego dun traballo que requiere moitas horas. Canso doutras actividades laborais, Nando apostou polo rural e formar na parroquia mindoniense de Couboeira unha nova vida. Aquí rexenta desde hai 3 anos esta explotación de porco celta. Comezou con pouco gando para a limpeza das fincas, pero darse conta da boa saída que estes animais tiñan no mercado, ano tras ano foi ampliando a súa cabana para dedicarse á produción cárnica desta raza autóctona. Son animais moi largos, o aplume do xamón, por exemplo, é recto, de aí se denomina a famosa pata de violín, teñen unhas orellas moi longas, é un animal moi rústico que se adapta a todo tipo de terreno e son moi camiñantes. Ese ben que ten de camiñar, pois axúdalle a coller certa infiltración na musculatura e o que fai unhas carnes moi zumarentas e moi xogosas. A crianza ao aire libre e unha alimentación natural son as outras patas que marcan a calidade do seu sabor. Diariamente consumen unha ración asignada según a etapa de crecemento de cereal e a maiores excedentes da horta e aproveitamentos que collen no monte nas diferentes estacións do ano. A granxa de Couboeira conta nestes momentos con 45 animais, 38 de precebo, 22 destetados, 5 reproductoras e un macho. Fai o proceso de parto nas esparideiras, desteto aproximadamente a un mes e medio, e a partir de aí, nese período de destete, prolongo aos 4 meses. Aos 4 meses xa os paso a un parque de precebo. Hai 3 variedades na raza, a santiaguesa, a barcina e esta, a carballiña, a máis común. É que chama máis a atención porque ten moita pigmentación e cambian de cores, de blanco, gris, negro, son moi chamativos. Fernando pertence á Asociación de Criadores da Raza Porcina Celta, que ten por obxectivo primordial a conservación, recuperación e mellora da raza. A día de hoxe, para ter xenética e ter animais productivos e unha explotación que seña rendible, se non tens un programa sanitario e hai un estudio, un seguimento constante dos animais, isto non sería viable. Cando se produce un parto na granxa, aparecen elas. ¿Qué? ¿Tenemos lechones? Vamos a identificarlos. Vamos entonces, que xa están aí dentro. Aida e Cruz son veterinarias da asociación. Visitan as explotacións que a Soporcel ten por toda Galicia para identificar e rexistrar os novos exemplares. Venimos con los crotales para identificar cada miembro de una camada. En esa identificación, aparte de asociar el crotal con el sexo del animal al que se le coloca, también se toma nota de los reproductores, o sea, de los padres de esa camada. Ponen 2, uno en cada oreja. En uno de ellos es simplemente información visual, la información del crotal, y en la otra el crotal es igual, solo que además lleva incorporado un microchip. O número de identificación acompaña o animal ao longo da súa vida ata o seu sacrificio. É a forma de saber a súa orixe e garantir a trazabilidade e a autenticidade do produto que conta co selo de garantía 100% raza autóctona polo Ministerio de Agricultura. Facemos o seguimento tanto de produción primaria, pasando polos matadeiros e a transformación hasta que chega o produto final á comercialización. Para garantir este proceso, a Soporcel vende recibir unha axuda da área de medio rural da Deputación de máis de 4.000 euros destinada á adquisición e colocación de crotais auriculares. Outra das liñas prioritarias da asociación é o control sanitario e a promoción e divulgación do produto. Un paso importante foi a comercialización de porco celta nas principais cadenas galegas de supermercados. E o obxectivo final da asociación é conservar esta raza. A Soporcel nace no 1999 para recuperar unha raza ao borde da desaparición. Entonces inicianse os traballos de recuperación en distintos povos de Galicia que ainda se conservaban algúns exemplares para autoconsumo, basicamente. Había xente que se resistía a abandonar ese consumo porque realmente era unha carne moi diferente das outras razas de porcos. Na actualidade, a asociación conta cun censo superior ás 4.500 cabezas, distribuídas en 134 gandeirías por toda Galicia. Preto da metade destas explotacións están na provincia de Lugo. Hai moita xente nova que está apostando por isto, por quedarse nos povos, por incorporar porco celta, por ter explotación de porco celta e por comercializar incluso os seus propios produtos. Non é solamente un gandeiro, pero despois de min veñen outras xentes que tamén fan negocio, lóxicamente, co porco celta e é unha cadea. E se todos apostamos, estamos favorecendo recuperar a raza
e potenciando, lóxicamente, pois, unha economía. Un auxe dunha actividade económica clave para o futuro das nosas razas e das nosas vilas.